Pídeme que as miñas primeiras verbas como secretario xeral despois do Congreso de Pontevedra ante o Comité Nacional sexan unhas verbas de agradecemento. Unhas verbas de agradecemento a todos vós por a vosa confianza, por a vosa responsabilidade depositada a través do Congreso de Pontevedra tanto en min como en toda a executiva que teño o honor de presidir. Quero que as primeiras verbas sean tamén de compromiso, de dicirvos que nós vamos a traballar, estamos traballando día a día para conseguir un obxectivo claro, o obxectivo principal que nos move a todos na nosa vida política, que é transformar o noso país, leválo hacia uns derroteiros dos que nunca debíamos haber salido últimamente e que son os de un país competitivo, solidario e que aspira a mirar o futuro sin ningún tipo de medo nin ningún tipo de preocupación. Este primeiro Comité Nacional para min é moi importante porque teño que compartir con vós decisións que van a ser moi importantes para a nosa organización. Son decisións que nos van a levar en un cambio de rumbo, non en un cambio frontal nin radical, senón en un cambio que quere complementar todas as nosas accións políticas. Ata agora vimos desarrollando no Partido Socialista de Galicia unha labor moi importante que nos levou a estar como a principal alternativa política que ten en este momento este país. Pero é evidente que nós teñemos as nosas eivas e que a través do noso Congreso de Pontevedra quixemos poñer encima da mesa un novo xeito de optimizar as nosas posibilidades como formación política. Hoxe veño a compartir con todos vós unha serie de decisións que van a ser os primeiros eslabóns desa cadea que ten que levar ao Partido Socialista de Galicia a ser a forza que represente a maioría dos homes e mulleres deste país. A conseguir integrar no noso proxecto a todos aqueles homes e mulleres que creen que é posible romper cunha Galicia fatalista, pesimista e deprimida e enfocar o futuro con ilusión, con potencialidade e con ganas. Vamos a falar hoxe de un aspecto puramente interno do Partido Socialista, donde vamos a tomar dúas decisións que van a redundar sempre no mesmo. Temos que chegar, a través deste novo modelo organizativo, a incrementar a participación activa da militancia da nosa formación. Temos que conseguir que esta dirección este absolutamente comprometida cos militantes, que impulse a verdadeira política de participación das agrupacións locales, tanto na organización como na toma de decisións que está ejecutando todos os estamentos da nosa sociedade. Dende a Secretaría Xeral vamos a traballar intensamente en este modelo que permita sintonizar máis que a nosa propia militancia e que a nosa propia sociedade. Teño que agradecerlle enormemente que despois destes 4 meses, despois dese día negro, o día 1 de marzo, xa todo empeza a coller color, xa todos empezamos a traballar e todos empezamos a pensar cada vez máis en diseñar o futuro do noso país. Estamos xa, en este momento, nunha época en que somos donos do noso calendario. Tuvemos as eleccións, tuvemos o Congreso, tuvemos as europeas, pero ahora, desde fai 15 días, xa estamos todos dedicados a reconstruir, a potenciar de novo esa maquinaria política, esa organización política que é a que ten que conseguir ese objetivo último, que é conseguir a confianza dos homes e mulleres de Galicia para transformar este país. Pero estamos nese paso intermedio e fundamental que é conseguir que todos e cada un dos militantes deste partido se sintan representados en este proxecto. Que non haya unha sola agrupación local, por distante que este de Santiago, na que ese home ou muller que tomou esa decisión tan importante de militar en este partido, que nunca lle poda pasar pola cabeza a sensación de que o que eu digo non vale para nada. Vamos a tomar decisións en estes primeiros momentos que son importantes e quero darlle un repaso moi somero, porque tampouco quero excederme no tempo, a que se vos acaba de entregar, e despois fará mención o secretario de Organización, un documento que é o documento que constituye a novo modelo da Escola de Formación de afiliados do Partido Socialista de Galicia. Unha escola de formación que vai a levar o nombre de Francisco Fernández, o primeiro concelleiro socialista que tuvo Galicia, un concelleiro de Ferrol e que é todo un símbolo no seu nombre. Vamos a propoñer que esa escola de formación que se vos propón
cun organigrama de traballo, de calendario e de modelo que unha vez que a recibides todos os membros do Comité Nacional podades revisala e facer aportacións. A nós nos parece que este é un modelo razonable, pero en todo caso quedamos abertos a que desde as vosas aportacións temos ainda un par de meses para chegar a setiembre e propoñer o modelo definitivo que volveremos traer este modelo a este Comité Nacional. Queremos que esta idea sea unha idea compartida. Sabemos que é compartida na base, no seu nacemento, pero queremos tamén que sea compartida por todos na toma de decisión final que cree ese marco de formación para que non haya un solo afiliado en este partido, para que non haya un solo concelleiro en calquer concello de Galicia que non poda recibir os beneficios de formarse de maneira estable, de formarse ideológicamente, logísticamente, programáticamente, para ir creando ese gran corpo de dirección que temos que conseguir entre todos. No verán, ao longo do mes de setembro, vamos a tratar de que haya unha primeira acción puntual desta escola de formación, que sería que efectuaríamos como modelo de presentación e a partir do 1 de xaneiro, a partir do 9 de xaneiro, empezará a funcionar con carácter estable para toda Galicia esa escola de formación de cargos do Partido Socialista. Tamén é moi importante que en este Congreso, neste Comité Nacional, vamos a falar dunha cousa que vai a cambiar o noso modelo organizativo. Vamos a abordar, todos nós, un cambio de modelo de estrutura e vamos a poñer en marcha, e hoxe se vos entrega, unha proposta que posteriormente desarrollará o secretario de Organización tamén, que é unha proposta de constituir un modelo a través de estruturas provinciales. Vamos a convocar os congresos provinciales. Se abre a fecha para que os meses de setembro, outubro e novembro sean eses 3 meses nos que vamos a abordar conxuntamente ir hacia un modelo no que a estrutura política que vai a complementar a Executiva Nacional Galega van a ser as estruturas provinciales. Teño que dicir que isto se fai, e polo menos eu o propoño, de maneira que vai máis alá dunha recomendación do Congreso Federal e do Congreso Galego. É unha proposta convencida. É unha proposta na que estou absolutamente convencido de que para nós, sempre cando acertemos no modelo de convivencia e acertemos no modelo de estruturación, vamos a poñer en marcha algo que nos vai a reforzar, que nos vai a fortalecer e que vai a ser unha ferramenta máis para alcanzar esa competitividade política que necesitamos en Galicia. Non hai que terlle medo aos cambios. Non hai que terlle medo aos novos modelos. Ao revés, hai que participar na decisión deses modelos. Por iso quero invitar a todos e cada un dos militantes de Galicia a que convirta esta toma de decisión, este cambio de modelo hacia congresos provinciales, en unha oportunidade. En unha oportunidade de aportación política, en unha oportunidade de participación personal, en unha oportunidade de desarrollo de un modelo que vai a ser a homogenización con todos os modelos de España. Xa solamente Galicia era a única comunidade autónoma que non tiña estruturas provinciales. E nós vamos a tratar de integrar un modelo que, por sí mesmo, nin é bo nin é malo. Por sí mesmo facilita, pero vai a depender de nós que seamos capaces de poñer no punto de optimización todas estas capacidades. Vamos a ser máis operativos, vamos a reforzar estruturas territoriales e vamos a darlle un novo pulo que ten que incrementar que a militancia se sinta tamén máis representada en todo eso. E teño que afrontar hoxe tamén ou compartir con vos o último resultado que tuvemos en estas eleccións europeas. Antes disso, quero recordarvos que había un compromiso, se vos fixades no Congreso de Pontevedra, falamos de un compromiso político que era estruturas provinciales, falamos dun compromiso de formación, escola de formación, e falamos tamén dun dato que eu sei que nos fai falta a todos. Salimos dunha situación non desexada e comprometímonos todos a celebrar unha conferencia política. E quero acadar en este momento tamén un compromiso de que o calendario que vamos a plantexar a través dos próximos meses son setembro, outubro e noviembre, meses que vos van perfectamente detallados con calendario na documentación que se vos entrega. Temos que entender que na primeira semana de setembro habrá outro Comité Nacional que pactará o modelo de estruturas provinciales homogéneas,
non vamos a ter un modelo distinto de estrutura en cada provincia, senón que este Comité Nacional e este Congreso, este Comité Nacional e esta Executiva, pactaremos entre todos nós cal vai ser o modelo, de maneira que todos e cada un de nós teñamos estruturas que se integren entre sí e que converjan en un modelo de partido de Galicia que nos represente perfectamente a todos. Pero tamén temos un compromiso con nós mesmos e coa sociedade deste país, que é reflexar nunha conferencia política cal vai ser o noso rumbo político, cal vai ser xa esa situación na que derivamos con a nova estrutura de partido e que adquirimos un compromiso con nós mesmos e coa sociedade galega. Evidentemente, se rematamos o noso congreso no mes de novembro, principios de decembro, creo que o mes de marzo é o mes no que temos que abordar esa conferencia política que resolva todas as nosas solucións que queremos plantexar aí. Con eso, prácticamente, cerraríamos o noso itinerario de remodelación orgánica. Cerraríamos un itinerario no que abordaríamos, a partir da primavera que ven, ese novo escenario que nos metería en un modelo para abordar con solidez e con garantía o principal reto que temos o Partido Socialista de Galicia en este momento, que é o reto das eleccións municipais.